Porque pechou, non se podía aparcar outra vez. Aquí vamos votar media hora. Más ou menos, non sei tú cando vas falar, 10 minutos, o que queiras. Eu vou presentar o ano, agora vou vamos falar. Bueno, presentar, facer de moderador. Tú eres o que vas a inaugurar e despois vamos ler uns vídeos. Despois baixamos a inaugurar o mareógrafo, que vas a poñer un sei que ten unha cinta, non sei, que inauguramos o mareógrafo. E despois vimos inaugurar as exposicións que están abaixo. Vale, que están abaixo. Todo abaixo. Entón, ese é o programa que temos. Vale, veña, se sabes. Ese corre, colle, falta unha. No, aí está. Espera. Espera, tira. Moi ben. Vai a correr, que falta Vamos allá. moita presión. Bueno, hola, bos días a todos, benvidos, é unha alegría ver o Salón de Actos cheos, como vimos outras veces, pero hoxe é un motivo especial, porque é un motivo grande para nós, porque celebramos 100 anos da confraría, por ende, do sector pesqueiro, que realmente a confraría sodes os homes e xentes de marca, e aquí moitos que estou vendo por aquí, veciños, xa xubilados algúns, a maior parte. E, bueno, hoxe estamos aquí para celebrar uns actos conmemorativos. Sabedes que o ano pasado, en decembro, entregousenos a medalla de honra do excelentísimo Concello de Viveiro pola celebración dun século de existencia. A confraría de Celeiro é por pouco a máis antiga da costa de Lugo. E, bueno, diseñamos, quixemos que esta efeméride non pasara por alto, porque 100 anos non se cumpren todos os días, non? Un século non é algo baladí, que digamos. Entón, diseñamos unha serie de actividades a través dun proxecto que nos aprobou o GAL da Mariña Ortegal, con financiación ao 70% da Unión Europea e o 30% restante da Consellería do Mar. Hoxe contamos aquí ca presenza do señor Conselleiro do Mar, don Alfonso Villares, que eu sei que fixo o posible e o indecible por estar aquí, o cal lle quero agradecer en nome da cofradía e personalmente porque tiña outros actos na axenda e dixo que quería vir aquí sí ou sí, entón eso agradecémoño moito. Eu sei que é un pouco porque o mareógrafo que vamos a inaugurar é de Sargadelos. Entonces, bueno, hai que cuidar a terra, non? Bueno, decirvos que quero ser moi breve, eu só vou facer a presentación, explicarvos un pouquinho, aquí vamos estar alrededor de 20-25 minutos, vai inaugurar o conselleiro, e aquí o que vamos facer é ver despois unha serie de vídeos moi cortos, en total creo que son 16 minutos, unhas testemunhas de xente que está aquí no salón, algúns deles de pescadores xa jubilados. Entón, bueno, para recordar un pouquiño a historia e tradición, non? O que queremos é facervos partícipes da historia pesqueira de Celeiro para compartir un futuro común e, bueno, conmemorar estes 100 anos que son unha homenaxe á traxectoria dos nosos mariñeiros, non? Aquí vai quedar unha especie de exposición permanente das maquetas de barcos, máis a que inauguramos na parte de abaixo, porque queremos aproveitar para divulgar a cultura e a tradición mariñeira entre os escolares, sobre todo, entre grupos de xente que acudan a Celeiro. Vamos a ter un lugar simbólico onde se lles poida explicar un pouquiño a historia e a tradición da pesca de Celeiro, que significa o mar para todos nós, non? Si máis, voulle dar paso ao señor conselleiro para que proceda ao acto inaugural e despois vemos os vídeos. Grazas. Pois moi bons días a todos, a alcaldesa, corporación municipal, súa delegada, representantes das diputación, resto dos alcaldes, autoridades militares e resto de autoridades civiles, patrón, secretario, jefa territorial,
e tamén pois, a xerente do GALP e todas as persoas aquí presentes, homens e mulleres do mar de Celeiro. A verdade é que é un centenario en donde non solamente Celeiro, sino máis poblacións nosas galegas pois están a celebrar durante este ano e o ano pasado sobre todo. Pero son 100 anos do mundo do mar de Celeiro, un pobo que ao fin e ao cabo naceu, e unha vila que naceu pois abrazada ao mar. É unha vila na que son 100 anos na que hai moitas historias que contar, que sabredes vós millor que naide, eu tamén son partícipe delas en certa maneira. 18 patróns son os que houbo durante todos estes anos. Temos aquí a Domingo que se vai convertir xa no patrón máis veterano de todos cantos houbo aquí en Celeiro, polo tanto xa batiches os récords, patrón, Domingo, e eu creo que hai que seguir batindo eses récords. O mundo do mar, a verdade é que está a pasar por outra realidade, unha realidade distinta na que nos enfrentamos a unha nova etapa na que o mundo e o consumidor do futuro pois demanda outras cuestións, pero que o mar ten que seguir tendo moitísima forza e, sobre todo, ten que ter moitísima forza, moitísima economía, porque calquer pobo vai a seguir vivindo e tendo vida se hai vida económica. Por lo tanto, a vida económica de todos os nosos povos mariñeiros, en este caso o pobo de Celeiro, ten que estar vinculada ao mar. Para iso, nós, desde a Consellería do Mar, estamos a facer o indecible tamén para apoiar, sobre todo, todas cantas demandas do sector pesqueiro nos plantean, porque para iso están eses fondos europeos e para iso tamén está a colaboración e a cooperación dos fondos propios da Xunta de Galicia. Queremos, sin duda ninguna, buscar conxuntamente con vós pois cal é o noso futuro, o futuro que necesitamos para a nosa xente do mar, e en ese futuro pois tamén aprobamos fai 12 días a Estrategia de Economía Azul de Galicia, unha estrategia de economía azul na que temos que seguir vivindo, vai seguir pivotando no sector do mar, do marisqueiro, da acuicultura, e a partir de aí seguir tecendo redes con outros texidos productivos que nos poidan tamén servir como fonte económica, sobre todo as familias do futuro que teñan o seu vínculo económico no mar. Ben sexa a través do deporte, ben sexa a través do ocio, a través da cultura, onde onte tamén participamos nunhas xornadas do GALP en Xove, en donde tamén se nos plantearon pois unha serie de experiencias pois vinculadas á cultura, como podían ser vinculadas a outros sectores, pero experiencias que ao fin e ao cabo pois nos teñen que dar a ver o camiño polo cual o noso sector do mar, polo cual Celeiro ten que seguir sendo pois digamos, esa guía, ese barco que nos está a guiar, sobre todo aquí na Mariña de Lugo. Ao fin e ao cabo, estamos nun dos portos máis importantes de Galicia e por eso, en ese sentido, tamén aquí Celeiro pois, ten que ser pois, un exemplo como é e o foi durante todos estes anos. O feito de inaugurar un mareógrafo coa cerámica de Sargadelos non deixa de ser tamén un honor para toda Galicia. Ao fin e ao cabo, falamos dunha cultura que tamén nos engloba a toda a Mariña de Lugo, ainda que esteña ubicada nun concello no que eu vivín durante moitos anos. Para min é un honor estar aquí, como mariñán que son, e como non, en Celeiro, onde xa o dixe moitas veces, non me vou cansar de repetir, onde tamén teño vínculos familiares, polo tanto, eso que non se sepa por fora, que igual despois igual dicen que non veñas tanto pola casa. Pero eses vínculos familiares están aquí, pero sobre todo hoxe estou aquí para darlle e a darvos a noraboa a todos, a todo o mundo do mar, a todas esas familias, a todos esos mariñeiros, a esos patróns innegable ao mundo do mar. Moitísimas gracias a toda a cofradía, ao seu patrón, ao seu secretario, ao seu incansablemente. E como non, a quen traballa hai que axudarlle, en ese sentido pois estamos desde a Administración Autonómica, desde a Consellería do Mar, tamén axudando e a quen traballa. Por lo tanto, a Administración únicamente ten que ser pois un colaborador, unha serie de persoas que teñen que estar a axudar, non a entorpecer, e ese é o noso sentido de estar aquí e de estar intentando facer o posible para ir da mão con todos vós e para que estes 100 anos que hoxe se están conmemorando, durante estes días se están conmemorando unhas xornadas que mañá se van a
a volver a falar de Celeiro, do mundo da pesca, 28 anos sendo referentes e falando tamén de cuestións que nos importan, falando dese futuro que sin duda ninguna tamén vai a seguir Celeiro capitaneando nel, pois eu creo que son 100 anos que esperemos que haxa moitísimos máis. Home, se nós puderamos ver os 100 anos seguintes, eso xa sería a bomba, pero creo que eso xa vai ter unha dificultade biolóxica difícil de correxir. Por tanto, noraboa a todo o pobo de Celeiro, a todos os presentes aquí, a todo o mundo do mar, homes e mulleres do mar, que sin duda ninguna, se Galicia se conoce por algo, é por o sector do mar, polos seus homes e mulleres, e sobre todo por povos como Celeiro, que non deixen de ser, foron, son e serán un referente para todos nós. Moitísimas gracias a todos. Bien, gracias, conselleiro, polas túas palabras que, bueno, sempre animan, non? Sempre gusta oílas. Vamos a continuación a ver unha serie de testemunhas aquí de xente. Son uns vídeos moi cortiños, pero creemos que merece a pena, que elaboramos ca empresa Sinergia, que están aquí as rapazas, e penso que son uns vídeos moi emotivos. A mí personalmente algúns deles encántame e non me canso de velos. Aquí seguro que están os protagonistas, non sei se todos, pero sí seguramente todos, non? Como son o señor Ramón do Carrizo, historia viva da pesca de Celeiro, un dos poucos, se non o único, non sei, que coñeceu o patrón originario da cofradía, a Bonifacio Cora. Non sei se anda por aquí o señor Ramón, estaba invitado, pero bueno. Outro, Mersindo Canoura, o panameño, Pepe de Vares, que si anda por aquí, moitos anos presidente, agora recién jubilado, vai disfrutar na súa finca de area plantando os tomates. Antón Teixeira, este Antón, o meu veciño Antón, que este é un home de película, cada vez que actúa é que realmente é impresionante. Ou Juan Pita e José Pino, que representa xa as novas generacións, tamén xa está xubilado, pero bueno, é do meu tempo José, un patrón aquí de sobra coñecido que fai pouco presentou un libro moi interesante sobre os barcos da flota. Non, pois, de seguido vamos a empezar. Vamos a ver 5, son moi cortiños, creo que alrededor de 15 minutos nos leva todo. Vamos a empezar con un vídeo, co vídeo de presentación do proxecto de Celeiro, co vídeo número 1. Entón, separamos o tema de cofradía, o sea, a vendeduría de cofradía. A cofradía deixámola para asuntos sociales. Acabamos de asistir a finales dos 60 e a principios dos 70 a implantación de 3 formas de pesca diferentes e somos nós os pioneiros de tal acontecemento, non? Isto é un salto cualitativo no porto. Pois empecé no 44. Daquela tiña 13 anos, porque daquela era o que tiñamos que ir para o mar. Non podías ni lavar a cara en 13 ou 14 días ou 15 que botabas de maré, que non levábamos auga e había que agardala para facer de comer. A min gustaríame vivir do que traballamos, do que traballou o meu pai, do que traballou o meu avó. Tocou nos anos de estar arriba e tocou anos de estar abaixo, moi abaixo. Os armadores aguantaron as empresas sempre, é dicir, fomos sempre unha industria de constancia. Agora que podemos, hai mulleres tamén armadoras e mulleres que están dentro do sector, pois decir, estamos aquí, nós tamén podemos. Estábamos dentro do rancho e víamos entrar a auga, víamos a claridade pola boca do rancho. E o defunto do Berecho
encendeu un mechero e dicíanos: calad a boquiña que nos vai salvar a Virgen do Carme. E salvou. Ben, a continuación vamos co segundo vídeo. Os vídeos, pois, fixemos unha especie de paneis. Todos estes vídeos están en acceso libre ao público en YouTube, na plataforma de YouTube. O seguinte é o panel sobre a Galerna, basicamente con unha testemunha de Antón Teixeira, que realmente, bueno, a Galerna pois, é un episodio, como ben sabedes todos, pois, un episodio triste, pero que mal ou ben aí está, non? Entón, pois, bueno, en recordo a todos os falecidos no mar e aos que se salvaron tamén, entre eles Antón, que teño que dicir, creo que anda por aquí, que non sabía nadar e salvouse, o cal, pois, bueno, vamos adiante co vídeo número 2, por favor. Cada barco, cada catre, tiña un salvavidas. Eu non sei de onde saleu porque, en fin, pero saleu. Según vino salir pola boca do rancho, vino salir e xo collín, porque eu xa tiña aquí que non sabía nadar. Pero a salir eu collino, capiñeino, se non me deu tempo nada máis que metelo e aguantalo camao. E xa se foi o barco para baixo. O último que vin saltar desta proa foi a Pacuco. Tirouse ao mar, sabía nadar. Xo recolleu o colindres. Así, 2 minutos ou así, volvín a xurdir para arriba. Eu vi o colindres, e o defunto de Antón da Amora, lanzoume salvavidas, pum, xa un capillón. Alaron, meteron a bordo, apertaban a barriga, non, estou ben, que non teño nada. O defunto do gaiteiro, que era o que me apertaba a barriga, eu estou ben. A que atender a Moncho, que viña hinchado. Empezaron a fazer a vida artificial e tal. E para sacarlle o cabo dos dentes, que cortar por un lado, que me arreaba. Tiña trincado o cabo, que arrearo de medio da pepeciña, para poder sacar as botas e poder sacar os anderiveles e todo que tiña liado. Estábamos dentro do rancho e víamos entrar a auga, víamos a claridade pola boca do rancho. E o defunto do Berecho encendeu un mechero e dicíanos: calad a boquiña que nos vai salvar a Virgen do Carme. E salvou. Ben, o seguinte panel titulámolo Figuras na sombra. Bueno, corre a cargo dunha empregada da cofradía, de Cristina, que é como exemplo de empoderamento da muller e o papel que esta xoga na pesca cada vez máis. Levo pouco tempo traballando aquí, nesta sede, pero a verdade é que, pois, por unha tradición familiar mariñeira, pesqueira, pois, podo dicir que hoxe en día estou aquí por ese motivo, porque, bueno, ao final eu creo que é un mundo un pouco difícil e particular, posiblemente ligado sempre aos homes, pero eu creo que cando o ves desde pequena e o coñeces un pouco, pois, sempre tes a intriga, non? E sempre queres saber máis e coñecer, coñecer un pouco pois todo relacionado con este mundo, que aunque a verdade é que é un pouco complicado, sobre todo nos tempos nos que nos toca vivir agora, por diversos problemas, como o relevo xeracional, que digamos é o problema máis importante, pero ao final, pois, sempre tes algo que tes que estar aquí, hai que vivilo tamén para saber o que é. A min gustaríame vivir do que traballamos, do que traballou meu pai, do que traballou meu avó. Gustaríame seguir. Eu, do meu avó, a verdade que non tiño o recordo.
pero do meu pai sí. Eu acórdome que el viña sempre os viernes, viña co barco, e eu sempre iba a buscala de pequena. Iba sempre, e cando se marchaba tamén, con disgusto, pero gracias á tecnoloxía tamén podía falar con el, sempre baixaba a caixa da miña abuela e dicíame, vamos falar con papá. Sí que é verdad que é un mundo, un sector que igual, pois, por unha tradición se pensa que é de homes, pero que non é así. Eu estou aquí, pero bueno, tamén por todas as mulleres redeiras, das que traballaron nas conservas, todas, porque todas tamén son unha parte moi importante de todo o sector. Agora que podemos, hai mulleres tamén armadoras e mulleres que están dentro do sector, pois decir, estamos aquí, nós tamén podemos. Creo que é intentar demostrar que nós tamén valemos e que facemos o traballo exactamente igual. O traballo que fai a cofradía hoxe en día é como unha axuda, unha labor social que fai de cara a todo o sector pesqueiro. Somos un punto de información no que a xente pode vir, preguntarnos por todas as dúbidas que ten agora que ten que embarcar, os pasos a seguir, como teñen os cursos que necesitan, o tema dos reconocimientos. Entón, nos facemos como un punto de información. É o noso traballo. Despois, aos nosos asociados, tamén facemos diversas tareas e funcións relacionadas con diferentes axudas que poden sair e que lles poden beneficiar. Entón, é un pouco unha labor social a que ten a cofradía. Ben, despois de oír a Cristina, que penso que foi bastante contundente nas súas explicacións, xa só nos quedan dous vídeos e despois seguidamente baixamos. Agora queremos resaltar un pouquiño o papel social da confraría a través dunhas lembranzas de Ramón, do señor Ramón do Carrizo, falando un pouquiño do papel social da entidade, dos médicos, un recordo aos médicos que tiña, porque a xente do mar tuvo médicos aquí na confraría, e tamén da formación náutico-pesqueira, que tuvemos unha escola de formación no seu día. Adiante co vídeo número 4, por favor. Aquí que viña este San Pedro. Quen era o practicante era Rapa, que estuvo hasta que depois viñera Fausto. Cando empezáramos ao mar, aquí quen pagaba había solamente a mutua, que quen pagaba era o señor José, o que tiña da fábrica, o padre de Lalo. Houbera casas de mar por todo o norte de España. E máis casas baratas, e comedores. Aí onde está agora o salón aí era onde estaba a escuela. Que xa digo, viña don Luís, viña don Carlos e viña don José. E aí aumentaban máis, os que eran patróns de pequenos, aumentábanos máis. Que me lo deron os manzanos, deronño a meu tío, Laureano estaba para segundo, e había varios de Viveiro, e había tamén algúns de San Ciprián. E viñan aquí á escuela, que aquí daba a escuela de Don Luís, e viñan pola tarde. Bien, agora a continuación vamos ver xa o último vídeo. Hai algún máis, pero bueno, non consiste tamén en poñernos a ver. Como xa digo, están todos en YouTube, tedes acceso a eles facilmente. Incluso na exposición, que unha das exposicións que imos a ver despois, hai uns códigos QR que se pinchades no teléfono, pois xa vos dirixen. Por último, o vídeo que é un pelín máis largo, pero tampouco é moi largo, 5 ou 6 minutos, é o panel
evolución da flota, non? Donde aquí unha persoa, un estudioso destes temas como é Xosé Pino, vai facer unha serie de reflexións, inquedanzas e lembranzas que están na memoria de todos. Adiante co vídeo número 5. Proveño de unha das primeiras familias de pescadores deste pobo, eu son de feito a cuarta xeración, dos Pino Gómez, que era meu bisabuelo, e logo resulta que os Pino Sánchez foron 10 irmáns, co cual todos foron derivando en casas armadoras. Chamábase, como apodo era a Casa dos Manzanos, non? E daí salimos, pois, varias casas armadoras, pois, co que conleva de historia, non? Porque, queiras que non, o vives no teu que facer diario, sendo un crío, e ademais o vives na casa. Meu abuelo xa foi pescador, meu pai e meu tío pescadores tamén. Eu, pois, fui un pescador sencillamente por vocación. Quero dicir, somos a primeira xeración que nos podíamos haber dedicado a calquer cousa, porque, gracias a Dios, a bonanza económica permitía a nosos pais mandarnos xa a estudiar, non? Pois empecé no 44. Daquela tiña 13 anos, porque daquela era o que tiñamos que ir para o mar. E claro, eu tiña 13 anos e non me daban a libreta. Foi cando daquela había os flechas navales. E foi xunta de Don Luís. Don Luís era o que corría por flechas navales e dixiña da libreta. E deuma. Foi cando embarquei ali un señor que era aquí de Celeiro, que chamaba Tiburcio, que era patrón. E fóramos eso xa fora no 45. Fóramos para Bonito nun barco do barqueiro, que se chamaba Joaquincito. Pasamos polo medio dun convoi que iban para o desembarque en Normandía, cando fora da guerra. Andábamos ao Bonito. Foi cando daquela ametrallaran o Alzola. Depois anduveran na Madre Concepción, depois fixeran o Ramoncito, foi cando me dixo meu primo porque non iba a sacar o nombramiento de primeiro, porque había que mandar o Ramoncito. Foi cando fóramos ás volantas a Algeciras, houveron un mar, arrancaran o timón a Concepción, que era a lancha que tiñan, a Madre Concepción, e tuvéramos que traer de remolque para aquí, para Celeiro. Pero como non nos firiéramos naide ni nada. A chegada do vapor equivale á chegada de un número de unidades de flota que vai conlevar, porque todo está relacionado, non? Crecen os barcos e automáticamente necesitamos maior infraestructuras. Xa necesitamos un porto, xa necesitamos atraque, xa necesitamos maior desarrollo. E, efectivamente, vai todo en consonancia. Na época dos 70, Celeiro, temos unha flota atemporal. É dicir, dedicámonos ao Bonito, dedicámonos ao Bocarte, dedicámonos á Merluza en inverno, á Volanta, dedicámonos ao Palangre. Entonces, un patrón, Antón da Amora, Antonio Laje, a él ocurreseñe, pois, en vez de traballar á Volanta aquí no litoral noso, ocurreseñe, pois, simplemente que a bonanza do tempo en verano, atravesar en línea recta hacia os cantiles do sur de Irlanda e de Inglaterra. Pero que, además, ao mesmo tempo, por unha casualidade, Francisco Alonso, Paco Alonso, nos hermanos Alonso, traballando no sur, rescata un barco que está indo ao fondo de Algeciras, leva a xente para terra, se informa que se están dedicando a un oficio que está dando moi bon resultado no sur, que é pesquería do peixe espada e máis da quenlla, do marraxo, arma en Algeciras para este oficio e trae o oficio ao norte. A parte de todo isto, houve outro pionero máis, que foi Manzano, José Pino Sánchez. Arma os aparellos de volanta e tamén ven traballar ao Cantábrico, non por primeira vez. Os hermanos Manzano, que era o seu barco,
e acompañado meses máis tarde do hermano Ramoncito, do nuevo Ramoncito, da Casa do Carrizo, dos Carrizos, que tamén é outra casa moi señalada neste porto, implantan a volanta a traballar fora de augas. Había volantillas e había volantas para traballar cerca da costa, pero traballa no que se chama o caladoiro do campanario ao pau da luz. Acabamos de asistir a finales dos 60 e a principios dos 70 a implantación de 3 formas de pesca diferentes e somos nós, somos a Mariña, os pioneiros de tal acontecemento, non? Isto é un salto cualitativo no porto. Que trae consigo que adaptemos os barcos a pescar a un oficio que se nos fan os barcos pequenos e máis débiles. Entonces o que facemos é pasarnos ao aceiro. Celeiro se convirte así no arranque dos 80 que vai conlevar o cierre de augas de Gran Sol, pero gracias á cofradía, gracias ao dirigente en aquel momento de cofradía, como é anecdótico, naquel momento é o párroco, aparte de ser o patrón maior, é párroco do pueblo, foi capaz de adaptar a Celeiro as primeiras licencias de pesca. Todo isto vai servir de lanzadera para o que hoxe é o porto de Celeiro como un porto importante a nivel europeo. Temos unha gran capacidade de pesca en Gran Sol. A historia da pesca neste pueblo, e máis en todo o Cantábrico, é unha gráfica de dentes de serra. Sempre, completamente. Tocou nos anos de estar arriba e tocou anos de estar abaixo, moi abaixo. Os armadores aguantaron as empresas sempre. Non é como outra industria que cando estás no dente de serra abaixo, desfaste da empresa. Non, non. E tocou a esperar e tocou a volver a recuperar. É dicir, fomos sempre unha industria de constancia. Non podías ni lavar a cara en 13 ou 14 días ou 15 que botabas de maré, que non levábamos auga e había que agardala para facer de comer. Tendo tanta no mar. E sal. Había que botar, que daqueles xa botabas a 13, a 14, a 15 días de maré, no bonito, que era onde máis botaba. E ata que echabas a terra non podías lavar a cara. Ahora levan duchas-te cando queres, se que te queres duchar todos os días, podes te duchar. Levan lavadora nos barcos, levan... Era así. Triste, pero certo. E facer as túas necesidades pola banda, perdonando o que fora e tira para diante. Que hoxe, eu non sei de que se queixa hoxe a juventud. Cada un día que teñen de todo, teñen varios váteres, teñen lavados, teñen televisión, teñen todo, e xa se queixa. Teñen que andar como vamos nosotros, xa se matan. E logo que traen en medio navegando, pois había que estar ali, escribindo unha carta, que non había ni teléfono, escribes unha carta, cada miña da terra botábala, e hasta logo. Non había outra cosa. Non é como agora que as comunistas como todo. Por eso é que o mundo é moito cambiado. Bueno, darlles as gracias aos protagonistas, que eles realmente, por eso estamos aquí, por esta xente. Teño que dicir que cando gravamos cas rapazas de Sinerxia estes vídeos, por momentos os contrastes que te encontrabas oindo estas testemunhas son realmente, agora rímonos, que, bueno, é que eu xa o dicía antes, Antón é un personaxe de película, non? Ramón unha enciclopedia, José unha enciclopedia, todos teñen a súa... Juan Pita, o meu veciño, igual, os testimonios que nos deixaron creo que son dignos, por eso vos digo que podedes recurrir a YouTube e velos en calquer momento porque están abertos a toda a xente. Bueno, seguidamente vamos a baixar, vamos ir hasta a Praza do Náufrago a inaugurar o mareógrafo, que é unha peza, quero dicilo, é unha peza única. Só hai un en España que está en Portugalete, está inactivo, polo que temos nosotros constancia. Que quede claro que mareógrafos existen, e hai bastantes en España, pero son de organismos oficiais e son os aparatos en sí, pero unha figura así ornamental, un instrumento das nosas características, pódese dicir que é único ahora mismo, xunto co de Portugalete. E, sobre todo, o que avanzaba antes o conselleiro, hai que ter en conta o valor que ten a peza porque é feito con cerámica de
Sargadelos, que tamén é un valor que temos na Mariña de Lugo. Bueno, se vos parece, baixamos, despois volvemos a entrar para ver a exposición, e dentro xa vamos ter unha actuación de sons de celeiro e un viño español e uns petiscos tamén, vale? Gracias a todos.